Non é a primeira vez que os socialistas de Rianxo alertan das consecuencias da mala xestión económica da que acusan o Executivo, cunha débeda a provedores d'1 millón de euros. A información que podemos obter por diferentes medios pues nos indica que a día de hoxe, en 2026, pues, o Concello de Rianxo ten unha deuda cos seus provedores de en torno a 1 millón de euros. E indica un pago medio a proveedores sobre 90 días, cando a lei marca pues esos 30 días. Ao final, quen asume toda esta falta de xestión e quen asume esa deriva na xestión económica deste goberno, pois son os nosos provedores, os nosos veciños, as nosas asociacións, que ven como eses recursos a nivel municipal pois non chegan ás súas contas e dificultan en moitos casos os proxectos que teñen pensado executar. Levamos dende 2025, dende abril de 2025, solicitándolle a este Concello, a este grupo de goberno, o pago medio a provedores, pero vemos que ese documento non se nos presenta e seguimos na mesma dinámica que vimos expoñendo ao longo desta legislatura. Atribúen esta demora a falla de previsión orzamentaria que obriga a aprobar suplementos de crédito e outros mecanismos para poder abogar as facturas co consecuente retraso. 1 millón de euros a estas alturas para o Concello de Rianxo é unha cantidade importante e que os nosos provedores pois están sin cobrar. É dicir, esta situación pois posiblemente sea derivada deste modus operandi que este goberno está desenvolvendo, donde xestiona parte deses recursos a través de suplementos de crédito, créditos extraordinarios, modificacións de créditos, os cales se suelen aprobar en outubro ou en novembro. Todo o que pasa hasta esa fecha pois son facturas que non se pagan, e estamos acumulando pois períodos de pago en algúns casos superiores a un ano, como xa denunciamos o ano pasado. O ano pasado tomamos o caso dunha factura de 1 ano e 6 meses. Eso é inasumible para un goberno e, sobre todo, para un goberno que quere expresar e transmitir rigor na xestión orzamentaria. Dende o PSOE denuncian que a opacidade e a escasa transparencia son habituais no Concello, polo que xa acudiron á Valedora do Pobo en 2 ocasións ante a falla de resposta das solicitudes de información presentadas por rexistro.